aínda que estou a falar galego, eu nacín nun sitio un pouco lonxe. Barcelona. Madrid. Cataluña. Non? Andalucía. Non? Inglaterra. É un sitio onde están as covas de Altamira. América. O Colexio de Currelo recibiu venres pasado a visita dos animais encantadores. Un libro de Xus Herrera, docente da Facultade de Ciencias da Educación e o Deporte do campus de Pontevedra. A profesora titular de área didáctica de expresión musical veo acompañada do seu novo libro, Animais encantadores. Un libro con cancións inspiradas en animais coas súas partituras e propostas didácticas. Unha actividade que non deixou indiferente a ninguén no centro, en a que todos participaron activamente. Entón, un canciño que é rapeiro, que vai facer? Rapear! Moi claro. Gracias.